É posible un sector forestal forte sen un sector agrícola gandeiro forte? Son patas da mesma mesa que se necesitan para que a mesa este de pé? E xa de paso, como de importante, así se introduce outro elemento, como de importante é ter un sector gandeiro agroforestal forte á hora de afrontar unha tempada de lumes, unha tempada de incendios. A resposta é sí, lógicamente, o terreno de xogo é o mismo, é o ámbito rural, e lógicamente, as persoas que están en ese terreno de xogo, os xogadores, en xeral, son os mesmos, que decir, pois cambiará a camiseta do equipo, pois será gandeiro ou será un xestor forestal ou poñer a camiseta de viticultor, pero lógicamente as persoas son as mismas e teñen en Galicia pois calquer explotación forestal ou calquer explotación agraria pois probablemente teña unha parte forestal, non? Entonces esa complementariedade está clarísima.